Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. O seu pai. Quizais tiña intención de contarle a máis xente, pero o seu pai recomendoulle paciencia. O pai de Hugo, en canto viu todo aquelo, recobrou a memoria dunha infancia distinta. A loa deixara aparcada nun curruncho, casi pensaba que a borrara. Sen decatarse, comenzou a contarlle cousas a Hugo. Cousas que vivira. Collía a radio e explicáballe os programas que se escoitaban na súa casa. Explicáballe para que servía cada un de aqueles botóns. Despois, cheo de morriña, falaba das modas tolas e das perrenchas cada vez que a súa nai lle poñía aqueles pantalóns que lle parecían horrorosos daquela e que agora lembraba con nostalgia. Tamén lle dou a nostalgia vendo o aparello de televisión, o sofá de orellas, os abrigos para o frío e os mobles de madeira. Tanta énfase lle puxo que até o inmobilista de Hugo se animou a probalo por se funcionaba, por ver se aínda se escoitaba, por ver se aínda se vía. Non sei, Hugo, non hai potencia dabondo, dixo o pai pensando nos casos suministro. E logo? Preguntou Hugo. Estes consumen moito, non nos chega, respondiu o pai. Bueno, pois nada, suspirou Hugo decepcionado. Claro que, pensou o pai en alto. O pai de Hugo ocorreuselle que sabía de alguén que coñecía a outro que sabía de sabe Dios quen que podía conseguir un acumulador de enerxía. Rebuscou, entre todas aquelas cousas, algo que non ocupase moito, pero que tivera valor suficiente para poder obter un acumulador a cambio. Disto, nin palabra a ninguén. Vivindo onde vives non te vayan confundir con outra clase de xente, advertiu o pai. Advertiullo referíndose a nós, que daquela actuábamos máis por instinto que por organización. Referíndose tamén a xente que daquela vivía nas casas de pedra. Moita máis que agora, moito máis fora da marxe que agora. Daquela aínda quedaba moita xente da de antes, da que non pasara polo aro do goberno, unha clase de intocables aos que o goberno non quería poñerlles a man enriba, porque medio lles daba medo, medio lles daba igual. Aquela xente foi morrendo, aquelas casas foron quedando baleiras. Co acumulador diante, Hugo comezou a sentir a chamada do poder. Os fumes que tiña de natural subíronselle un pouco máis. Despois, unha vez que o seu pai lle contou como funcionaba, xa non se sentiu tan poderoso. Tiña que renunciar a parte da súa enerxía para que o aparello xuntase dabondo para poñer a funcionar aquela radio chea de botóns. Pois a cousa éche así, díxolle o pai. Por uns días deixouno ali aparcado, sen facerlle caso, sen enchufalo. Botou contas do que tiña que prescindir para disfrutar das fantasías que lle contara o seu pai. Pensou que seguramente exagerara, que non había ser para tanto, que non había ser tan maravilloso. Pensou que se por aquelas 3 fotos lle deran un acumulador, igual podía conseguir algo realmente útil por un pouco máis. Por sorte, lembrou a advertencia do seu pai, e o medo puxolle a precaución necesaria para non vender nada máis. E así estivo hasta que un día decidiu enchufar o condenado acumulador. Pasou unha semana vivindo na casa cos seus pais porque non podía prescindir dos seus escasos luxos, nin sequera por algo tan maravilloso como unha radio antiga. Despois, co interese do seu pai porque recobrase de nova independencia e a ansia de súa nai por consentilo, enchufou por fin a radio e escoitou por fin o mundo. O que lle contara o seu pai, comparado co que mostraba a máquina chea de botóns, non era nin sequera un granizo na punta dun iceberg. Non facía máis que darlle voltas a rodiñas e primeras teclas para maravillarse co cambio de idioma e de voces e de músicas. E viu por primeira vez que todo era unha farsa, que vivira unha mentira, que o goberno lle tomara o pelo, que lle roubara a vida. Camiñando pola rúa miraba ao resto con aires de superioridade, sabedor da súa ignorancia, xuiz da súa desidia, maquinando como vingarse. Pensou en volver á casa de seus pais para acumular un pouco máis. Pero o vello foi máis áxil e notoulle no mirar a ansia, esa ansia que ele reprimía desde que subira ao faiado. E díxolle que esa non era a maneira, que xa era unha persoa adulta, que tivera que pasar as putas para devolver os favores que lle custara o seu piso e que tiña que ir atopando o seu destino.